O Concello de Pereiro de Aguiar vai pôr en marcha un plan de axudas para a adquisición, rehabilitación e arranxo de vivendas no termo municipal, buscando a modernización dos inmobles e deste xeito que novos veciños poidan instalarse. Unha medida que foi acordada no último pleno por unanimidade de todos os grupos con representación municipal e que vai ser incluída nos orzamentos que están sendo ultimados polo equipo de goberno. O campo da vivenda quere ser unha das principais liñas da actuación do goberno municipal que preside Luís Menor durante o mandato 2023-27 e xa deu os seus primeiros pasos coa creación do Servizo de Asesoramento que, previa cita, informa sobre aportacións directas aos propietarios e tamén sobre as bonificacións tributarias para quen invirta en Pereiro de Aguiar. Entre os beneficios fiscais aos que se poderán acoller os veciños, o Concello destaca a baixada do imposto sobre construccións, instalacións e obras e a rapidez na concesión de licenzas. Os próximos orzamentos, cuxa aprobación vaise tramitar en marzo, buscan impulsar unha nova liña de axuda directa á rehabilitación de vivendas situadas en núcleos tradicionais e que posteriormente se destinen a vivenda propia ou alugueiro por importe máximo de 5.000 euros. Esta liña vaise financiar con fondos propios do Concello e será compatible con outras a nivel autonómico ou nacional.